Pois estamos aquí nun conxunto arquitectónico formado polo Castillo de Torés e a iglesia de San Xoán de Torés. É un punto que forma parte da ruta temática dos mosteiros que ven dende Pedrafita, dende Santa María Real do Cebreiro ata Pena Maior. E forma parte tamén da ruta temática dos castillos, as 4 fortalezas que temos en Ancares, que son esta de Torés, a de Doncos, as dúas no concello das Nogais, e despois a de Doiras, en Cervantes, e a de Navia de Suarna, o castelo de Navia, unha ruta circular que une os 4. O sea que este punto forma parte de dúas rutas temáticas, mosteiros e castelos. Pois este enclave está a 15 minutos de Cerrea, a 15 minutos de As Nogais, a media hora de Sarria e a 45 minutos de Lugo. Está moi accesible, unha carretera boa, e unha vez que estás aquí podes disfrutar de aloxamentos rurales que hai aquí no entorno, podes disfrutar dunha ruta que está metida en os Andares, que dá a volta aquí pola iglesia hasta o castro, unha ruta moi digna de facer. E, bueno, estamos relativamente cerca de sitios onde se pode comer e degustar a cociña de Ancares Terras de Burón, un restaurantes certificados aquí do territorio.